O desenvolvemento deste novo sistema de información para os bancos marisqueiros será impulsado pola Antega, a Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, que depende da Consellería de Facenda. De aí o convenio asinado esta mañá nas instalacións do CIM en Vilanova entre o responsable deste departamento e a Conselleira do Mar. É un convenio de colaboración dotado de 185.000 euros que vai a permitir que dende a Consellería do Mar da man da Antega, da Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, da Consellería de Facenda, podamos prender a elaboración, a definición e o desenvolvemento dun sistema de información que nos permita xestionar dunha forma dunha forma sustentable, dunha forma ordenada, determinados parámetros vinculados coa actividade dos bancos marisqueiros. Entre eles a saúde dos bancos marisqueiros ou parámetros ambientais do noso mar. A día de hoxe, eses parámetros, eses indicadores están sustentados, están almacenados en táboas de información e van a permitir a xestión e van a permitir a explotación desa información dunha forma moitísimo máis ordenada e vai a permitir tamén a Administración galega basar as súas tomas de decisións en información científica, na información técnica dispoñible. Un salto cualitativo din que contribuirá a converter os datos en información de utilidade para o sector. Querería salientar un pouco o interese tamén desta aplicación e o salto cualitativo que pode ter nesta recollida de mostras e recompilación de datos e o que é máis importante, que sempre le pido eu ao director da Antega, en convertir os datos en información que sexa útil, para neste caso para os investigadores. Tras a súa visita ao CIMA, a conselleira estivo tamén no Intecmar en Vilaxoán, un centro ao que asistiu hoxe por primeira vez como responsable do Departamento de Mar. Teño visitado o centro para cousas moito máis concretas, tamén ter unha visión global do que o Intecmar é un poquinho tamén coñecer a xente, os distintos departamentos, que tamén de primeira man que me conten un poquinho que fan cada un, acercarme ao centro. Creo que é importante ter unha visión de cada un dos entes que conforman a Consellería e saber o que eles me conten